Estamos en Lalín, no Museo Municipal, o Museo Don Ramón María Aller Ulloa, na honra do insigne científico, astrónomo e sacerdote de Lalín. Aquí nesta casa, nesta vivenda, especialmente no patio que temos aquí ao carón, naceu a investigación astronómica en Galiza. El montou o seu primeiro observatorio aquí, que é o primeiro documentado en Galiza seguro e a nivel peninsular tamén prácticamente dos primeiros. El naceu no Pazo de Filgueira, el non naceu aquí, é fillo dunha familia fidalga do rural galego e grazas a unha posición económica favorable puido facer os seus estudos. Primeiro doutorouse en Teoloxía e posteriormente na Universidade de Madrid faría tamén o doutoramento en Ciencias Exactas. Parte do seu instrumental e dos seus materiais de observación quedaron na Universidade de Santiago e aquí temos unha pequena representación da súa biblioteca personal e de algúns dos seus instrumentos de observacións como os teodolitos, os reloxes siderios. Posteriormente ofreceríase a cátedra na USC e foi profesor de matemáticas e tamén de astronomía. Ali no campus da Universidade de Santiago hai outro observatorio que leva o seu nome. Esta estrutura da cúpula de madeira é original de Don Ramón e todavía está en perfecto funcionamento. Entón podese abrir, podese xirar para orientar o telescopio segundo o que el estivera interesado nese momento en observar e en investigar. Entón temos que imaginarnos aquí unha mesa de traballo e horas o propio Don Ramón tomando apuntamentos e realizando os cálculos das súas observacións e do seu traballo. O telescopio recente, este sí que non é o de Don Ramón, este adquiriuse cando se fixo aquí unha reforma de posta en valor do observatorio. Efectivamente, este museo inaugurouse no ano 89 para poñer en valor o legado de Don Ramón, pero tamén para ser o Museo Municipal de Artes Plásticas. Gran parte da nosa colección, a máis importante, está constituída por unha doazón que o propio artista, Laxeiro, fixo en vida ao Concello de Lalín. Todos sabemos que Laxeiro, José Otero Abeledo, era natural aquí de Lalín e tiña moita vinculación e estaba moi orgulloso das súas raíces, incluso toda a etapa que estivo en Argentina, en Buenos Aires, ele asinaba por detrás as súas obras. Laxeiro, pintor de Lalín, entón, inda que despois a volta se estableceu en Vigo, nos anos 70, hasta os 90, e tiña ali un estudio, nunca perdeu ese gusto pola súa terra, que en certo modo o influiu moitísimo na súa trayectoria artística, ese popular, ese carácter do entroido, do telúrico, é moi visible na súa obra. Esta é a Sala Laxeiro, ahora mesmo temos aquí a exposición colectiva en Porcarte. En Porcarte é un proxecto expositivo que consiste nunha mostra colectiva. Nesta ocasión participan máis de 60 artistas que tratan a temática do cocido. Nesta mostra que é un pouco informal e moi ecléctica. A iniciativa naceu grazas a un colectivo de artistas que se chamaba Parede en Blanco, na que estaban incluídos artistas locais aquí de Lalín, e surxiu como un proxecto de fin de grado. Convídase aos artistas a traballar ao rei do cocido, que é aquí o porquiño en Lalín, pero non únicamente centrada no porco, sino en calquer elemento identitario ou tradicional que está aliñado coa Feira do Cocido, que aquí é un evento que é moi marcado no calendario a nivel social, global, e que para os artistas tamén son capaces de sacarlle moitísimo xugo. Para min a figura de Don Ramón Aller significa moito. A parte de que sempre fun unha fiel admiradora, traballei sobre a súa figura facendo a miña tesis. Ahora mesmo estamos diante da escultura de unha das mellores esculturas, aunque non tan grandiosa. Si algo tiña Don Ramón era que non era ostentoso e cando lle quixeron facer este homenaje, el non quería. Decía que había persoas máis importantes que el para facerlle este tipo de homenaxes. Se vedes ao alrededor, hai unhas palabras que o definen. Por un lado, pon sabiduría, bondad e ciencia. Foi inaugurada o día 4 de setembro de 1960. Don Ramón falleceu no 66, aquí xa tiña 80 e pico de anos. Hai unha foto, cando se estaba montando, co andamio, que estaba aí a Sorei traballando, Don Ramón pasaba de decir misa, porque decía misa todos os días, e facía así,
para non mirar o que lle estaban armando. Normalmente os homenajes fanse cando a xente morre. En este caso foi ben merecido e foi un ano que incluso se cambiaron as festas de Lalín, que sempre son por o 24 de setembro, cambiouse po día 4 para que ese homenaje, que foi un sábado, seguira cas festas. Atopámonos aquí no pabillón do Lalín Arena, en Lalín, que é onde realizamos casi todos os adestramentos do clube. Sí, unha instalación moderna, unha instalación que está ben. Sempre eu poño como punto de referencia un pouco a xente que ven de fora, os equipos que veñen de fora e falan moi ben desta instalación. Xogamos tamén aquí, ademais utilizamos o pabillón municipal, que é onde empezou un pouco a historia do clube, pero maioritariamente levamos aquí todos os adestramentos e os partidos. Eu sempre digo que os meus mellores amigos da miña vida siguen sendo os que eran comigo de neniños, pois os meus compañeros do equipo de balonmán, non? E xoguei moitos anos, aquí o consideramos, como se suele decir, unha religión. Eu creo que non hai familia en Lalín na que dende os anos 50 non teña xogado alguén o balonmán. Ainda se me poñen os pelos de punta porque cada vez moitísima máis xente practica balonmán. Eu recordo cando eu empecé a xogar que prácticamente éramos 5 gatos, por así decilo. Nin siquiera tiñamos para facer un equipo feminino e agora estamos en torno a 300 xogadores e xogadoras. A verdade é que este ano estamos bastante contentas porque sí que é verdade que temos moitísimas máis nenas, incluso na categoría inferior, nos biberóns, o número de nenas é superior ao de nenos. Eu comecei a xogar aquí pois con 10 anos aproximadamente e a verdade é que a miña traxectoria como xogadora foi corta debido a lesións, pero bueno, sempre estiven vinculada co balonmán e agora dende outro punto de vista como é de ser adestradora. A verdade é que eu, unha das primeiras anécdotas que recordo é, antes de empezar incluso a xogar o balonmán, foi cando veu a xogar aquí a selección masculina, neste caso de balonmán, e ver como estaba todo o Lalín Arena repleto de xente, aquí metidísimo no que é o balonmán, foi para min como un empuxón para ver de que trataba este deporte. Topámonos en Lalín, no meu taller onde traballo. E aquí paso moitas horas. Bueno, aquí podemos ver obras de diferentes etapas, pero sobre todo a última que estou facendo ahora unhas cousas máis ben dentro da abstracción. Eu estou con calma, eu as exposicións preparo-as con moita tranquilidade e hasta que teño máis ou menos a idea rematada non me poño plazo ni nada. Artistas hai en todos os lados. Hombre, destacar fundamentalmente a estes que son os que crearon un ambiente artístico en Lalín, Raxeiro e Colmeiro, que é da zona tamén. E despois hai moitos, agora estuvo Sucasas, Alfonso Sucasas tamén, Antón Lamazares, en fin, hai moito de renombre. Hai unha canteira, hai moita inquietud, hai moita xente nova que se dedica ahora a cousas artísticas, diseño, pintura, literatura, escritura, todo. Hai moito artista. Eso é bo para os pobos. Non todo vai ser cocido. Exactamente, aquí hai moito cocido. O cocido sí, pero a arte tamén, non? Pero vides máis polo cocido que polo arte, pero bueno. Pois estamos en Lalín, Casa Currás. Sí, bueno, xa son cuarta generación, ahora mesmo, xa empezou mi bisaboa, seguiu miña aboa, meu pai, meu tío, e ahora estamos nós, así, con unha axuda de meu pai, pero estamos nós xa. Nos meses de inverno só nos dedicamos a facer cocido únicamente. Cocido de Lalín tal cual, cas súas peculiaridades, neste caso que é principalmente a carne afumada, curada, e despois que leve grelo, e un cocido de Lalín de toda a vida, non ten maior secreto. Non é como o cocido que facemos nas Rías Baixas. Non, non ten nada que ver, non. Despois na sobremesa é prácticamente obrigatorio ter queixo do país, como armelo, leite frito, filloar, nós no noso caso tamén poñemos orellas, cañitas, flan, un poquinho cada un despois pon o que quere. Aquí, pois, aquí está o repolo, neste caso, aquí está o grelo, bueno, o grelo que xa cocía. Este é o grelo, sabes? Aquí están as patacas, bueno, xa está todo un poquinho
Sí, sí, está todo listo. Sí, está todo camiñado para servir. Sí, sí, sí. O noso, por así dicir, pai de Lalín, ou polo que xente conoce Lalín é polo cocido, hoxe en día. Sí, hoxe en día a mellor empresa que hai en Lalín é o cocido, polo que genera non só para nós, sino o círculo que genera para todos. Porque un ao restaurante, despois as carnicerías, o panadeiro que fai o pan, o que nos vende a fariña para facer os postres, un pouco o círculo que genera, que se o cocido non existira, non gastaríamos nen a mitad. Os postos de traballo que genera gracias ao cocido, non só nos restaurantes, sino nas empresas cárnicas. Todo o que habría que saber o que genera o cocido neste pueblo, o impacto que ten, para saber o que é. Nos somos uns afortunados de telo e moitas veces cupimos. Hai moitas pandillas que xa reservan dun ano para outro, sobre todo as pandillas de amigos, familias grandes, que xa deixan reservada a mesa dun ano para outro. É unha cita que a xente non falla. O cocido, o que genera o cocido, non se suele fallar. O día que engloba o cocido, non solamente o cocido, normalmente é unha xuntanza de xente que hai tempo que non se ve. E, bueno, pasas un día agradable, cunha comida boa, que mellor que en Lalín.